Que tal? Moi boas tardes. O destino do exministro socialista José Luís Ábalos e do que fora o seu home de confianza Koldo García está en mans do Tribunal Supremo. O xuíz Leopoldo Puente decide a esta hora se os envía á prisión. Anticorrupción pediu para Ábalos e para Koldo prisión provisional sen fianza polo risco de fuga e atribúelles delitos de organización criminal, tráfico de influencias, suborno e malversación. María Cheda. Si o que fora home forte de Pedro Sánchez e o seu ex-asesor chegaron ata aquí ata o Tribunal Supremo con equipaxe previsiblemente temendo o seu destino. Sabíamos que as acusacións particulares ian pedir prisión provisional sen fianza para ambos os dous, pero tamén a esa petición sumouse a Fiscalía, algo que non é menor para a decisión do xuíz que neste momento está xa redactando o auto e eles dous aquí dentro, agardando. A eventual entrada en prisión de Ábalos tería tamén consecuencias nos votos do Congreso, aínda que as maiorías xa están moi minguadas a día doxe. Esta mesma mañá evidenciouse unha derrota parlamentaria do Executivo, evidenciando que non hai perspectivas de aprobar uns presupostos. Junts votou con PP e Vox para tombar o teito de gasto. Podemos e Compromís abstivéronse e o BNG votou a favor. E a incerteza sobrevoa de novo a emblemática fábrica de Sargadelos, en Cervo. A dirección da empresa pechou a planta de produción logo dunha inspección laboral. 80 empregados ven como se repite a parada do pasado abril, cando o administrador Segismundo García se comprometera a resolver as deficiencias nas instalacións. O futuro de moitas empresas galegas pasa por conectar o porto de Ferrol coa rede ferroviaria e enerxética europea. Alfonso Rueda pidelle ao Goberno que priorice o corredor atlántico e urxe a enlazar as terminais galegas para que sexan máis competitivas e atractivas para as empresas. As portas do Nadal e do Black Friday estamos facendo moitísimas compras, sobre todo a través da internet. Hoxe queremos saber cal é o percorrido que fan eses paquetes que mercamos, desde que o facemos ata que chegan ás nosas casas. En breve vemos un pouco como é ese proceso. Nos deportes, hoxe a vista está centrada no partido do Celta desta noite. Xa están os de Giraldez en Bulgaria. Ás 9 enfróntanse o Ludogorets, quinta xornada da Europa League. Se o Celta gaña, ten moitas posibilidades de ponerse líder da fase de clasificación. A de hoxe foi unha mañá moi fría e a tarde vai ser especialmente húmida en moitas zonas da Coruña e de Pontevedra. Teñen máis sol no leste de Lugo e de Ourense porque ali os ceos estarán despexados. As temperaturas máximas van subir un pouco. Todos pendentes do Tribunal Supremo, Ábalos agarda, fumando compulsivamente, o auto do xuíz Leopoldo Puente que o pode enviar ao cárcere de Soto del Real. Idéntica petición pro seu ex-asesor, Koldo García. Os dous enfrontanse a peticións de condena que van dende os 19 ata os 30 anos. Dende a Audiencia Nacional, Víctor de Aldama ameaza ao ministro Ángel Víctor Torres. Segundo o empresario investigado no caso das máscaras, o expresidente canario debería estar preocupado porque pronto sairán probas contra ele. Todos os focos están agora na sede do Tribunal Supremo. O xuíz Leopoldo Puente comunicará en breve, supoñemos, se o que fora portavoz de Pedro Sánchez durante a moción de censura contra Mariano Rajoy dorme esta noite en Soto del Real acusado de organización criminal, tráfico de influencias, suborno e malversación. A Fiscalía pediu para José Luís Ábalos e para Koldo García prisión provisional sen fianza, María, por risco de fuga. Iso é prisión provisional sen fianza e a petición da Fiscalía e tamén das acusacións particulares, algo que pesa moito arestora na decisión final do xuíz que atópase aquí no interior do Tribunal Supremo redactando ese auto. Isto suporía que José Luís Ábalos converteríase no primeiro deputado en activo en dormir polo menos esta primeira noite xa en prisión. Sabemos que fixo uso da súa quenda de palabra dentro do Tribunal Supremo, dixo que non ten onde ir, que non ten patrimonio e aludiu a súa condición de deputado. Arestora todos moi pendentes desa redacción do xuíz do Tribunal Supremo e de saber se finalmente tanto o exministro Ábalos e Koldo García saen de aquí no furgón.
Para o día que máis temía, elixiu chegar só e cedo, na man unha mochila, no horizonte a posibilidade de dormir no cárcere. Fiscalía e acusacións particulares pediron prisión sen fianza, consideran que hai risco elevado de fuga. Ábalos tomou a palabra para negar que teña intención de marchar, porque non ten, di, nin cartos nin onde ir. Xógase ser o primeiro deputado da nosa democracia en activo que acabe en prisión. Non perdería a acta, pero quedaría sen voz, sen voto e sen soldo. Denuncia que se trata dunha decisión política. Pasaron tan só 24 horas desde que decidira comezar a falar. Primeiro desmentiu a Pedro Sánchez asegurando que sí se reuniu con Otegi e despois cuestionou o uso da vivenda oficial que fai Yolanda Díaz. En Ferraz entenden por que o fai. Le piden 24 años de cárcel, pues reacciona de esta manera. Nosotros no tememos nada. E a vicepresidenta anímao a falar diante da xustiza. Ábalos tiene la oportunidad de explicar ante la justicia lo que estaba haciendo él en pandemia. Koldo García chegou a cita sobre a hora, viña da Audiencia Nacional, acompañado da súa abogada. Traía unha mochila grande e cargada. O xuíz Leopoldo Puente dará a coñecer os autos nos próximos minutos. Quedamos pendente desa decisión xudicial. Na Audiencia Nacional o que estaba citado era Víctor de Aldama. Declara como investigado polos contratos de máscaras do Goberno das Canarias, daquela presidido por Ángel Víctor Torres, agora ministro de Política Territorial. Aldama está considerado o enlace empresarial da trama do caso Koldo. Afirmou que o ministro debe estar preocupado despois das probas que achegou. Dixo tamén que Torres estaba obsesionado con ser ministro a cambio de facer favores. Apuntou que os 10.000 euros mensuais que, segundo el, lle pagaba a Koldo García abrían portas en todos lados, incluída a venda de máscaras nas Illas Canarias. Víctor Torres tiene que tener miedo de lo que acaba de declarar usted aquí. Debe estar preocupado bastante. Sigo colaborando con la justicia desde el minuto 1. Por eso he estado hoy, por eso he contestado a todo el mundo, cosa que otros no contestan y se acogen a su derecho de no declarar. Yo declaro. Os equilibrios parlamentarios están hoxe ao límite e fan case imposible sacar adiante unha votación clave. No Congreso, como se agardaba, a Cámara rexeitou a senda de déficit pros presupostos. PP, Vox e Junts votaron en contra. Podemos abstívose e o Goberno quedou de novo sen apoios suficientes. María Jesús Montero apelaba á sensatez e a deixar de lado as loitas partidistas porque... En última instancia, señoría, serán los perjudicados los gobiernos autonómicos que no podrán disfrutar de ese mayor margen. Pero o seu discurso rexeitaron o antigos socios como Junts. Com compta aprovar-la si la seva proposta és exactament la mateixa que l'any passat li vam tombar? Podemos. Vienen ustedes aquí desganados, sin negociar absolutamente nada. O BNG optou polo mal menor. Gústanos a proposta? Evidentemente non. E votou a favor duns obxectivos de estabilidade presupuestaria que o Partido Popular sinala que consolidan unha suba do gasto descontrolada. Por lo tanto, la única manera de pagar este gasto que usted propone